O mar, e máis concretamente o marisco, son algúns dos elementos representativos de Galicia. Nas costas galegas existe unha gran diversidade de marisco, comezando por moluscos como o berberecho ou a vieira, ata crustáceos, como o percebe ou a nécora. Ademais, Galicia aporta case metade da produción mundial de algúns bivalvos, entre os que se atopan a ameixa e o mexillón. Así mesmo, o 10% do PIB provén do mar. É a empresa máis importante de Galicia. A orixe da introdución do marisco na dieta galega sitúase no Mesolítico, no período de transición ao sedentarismo do home. Aí descubre actividades como a agricultura, a gandaría e o marisqueo. Xa co comezo do mundo romano, este novo imperio atopa restos de cuncheiros nos castros poboados anteriormente polos celtas, entre os que se distinguen cunchas de ostras, vieiras, ameixas, mexillóns ou berberechos. A tradición do marisqueo ficou presente ao longo de toda a historia debido á nosa proximidade respecto do mar. Os moluscos, unha das principais especies, requiren certos coidados para poderen ser consumidos. O procedemento de comercialización dos moluscos é o seguinte. 1. Os mariscadores extraenos da area e do mar. 2. Subástase na lonxa. 3. Depúrase. 4. Empaquétase. 5. Transpórtase e distribúese. Esta caixa mediana. Mediana esta caixa. Claro, a depuradura é necesaria porque o marisco, antes de mandalo para os mercados, ou sea, antes de consumilo, ten que estar depurado. Senón, pois, pode traer un problema sanitario, entendes? Ten que estar un mínimo de 24 horas na depuradora, dependendo sempre das aguas da zona da ría onde sea. Esta zona necesita depuración e a zona B si necesita depuración. A zona C, esa non se pode consumir en fresco porque iso é moi difícil depuralo nunha palabra. Iso ten que ser directamente para unha conserveira, para un cocedero, e iso hai que cocelo antes de consumilo, se é de zona C. Entendes? Dependendo da zona que veña, pois está menos horas ou máis horas. Entonces, sale para o mercado con todas as garantías. Eso pódese consumir perfectamente, así como vai directamente, crudo, sin elaborar, que non hai ningún risco para a saúde. A depuración consiste en traer agua do mar para uns tanques na depuradora
ali se trata a agua e o marisco bebe esa agua, pois, digamos, limpa. Temos un laboratorio que controlamos un día sí, un día non, sai ben e por problemas de toxina que pode haber problemas de toxina e, sobre todo, de depuración. Entonces, eso está super controlado. A agua trátase con cloro, podese tratar de outra forma, podese tratar por ozono, podese tratar, en fin, pero normalmente aquí casi todas as depuradoras usamos o cloro. Todos se botan o marisco na agua, todos sacan o marisco para fora das piscinas, marisco a máquina a clasificar. E despois a envasar cando está clasificado. Todo canto vendas ten que ser todo etiquetado, sanidade na depuradora e controla todo iso, non? Mira as guías, todo ten que estar todo correcto. Cada semana tes unha inspección na depuradora de sanidade. Despois, unha vez se vai para palés, paletízase. E despois para os camións e sai para o mercado. Ese é o proceso mesmo.